máis traemos a Senda Cultural e hoxe, ademais de traervos numerosos eventos, anunciovos que o tempo darános unha tregua para desfrutar de todas as exposicións e concertos das Rías Baixas. Comezamos! Arrancamos a Senda Cultural dende as ruínas de San Domingos e o facemos dende aquí porque o Museo de Pontevedra ofrece dúas novas visitas guiadas gratuitas ata o outono. As ruínas forman parte do edificio máis antigo do conxunto do Museo de Pontevedra e agora poderá visitarse de martes a venres ás 12 da mañá e ás 5:30 da tarde, os sábados tamén ás 5:30 e domingos e festivos ás 12. Imos agora coas exposicións. Atopámonos no Café Moderno A Fundación para recordarvos que a mostra Nais e Fillas seguirá disponible ata o día 1 de xuño. É unha das exposicións máis reivindicativas que poderedes visitar esta fin de semana, atopase en Vila García. Xitanos e vilagarciáns tamén é unha mostra que pretende loitar contra a discriminación do pobo xitano, unha exposición de inmersión social e cultural realizada pola educadora social Laura Caeiro, que pretende fomentar o coñecemento mutuo de todos os vilagarciáns, o respeto e a tolerancia cara a outros xeitos de vida. Poderá visitarse na Plaza de Galicia ata o día 30 de abril. Pasamos agora unha experiencia para os sentidos coa Ruta das Maceiras en Flor, que se levará a cabo dende mañá ata o 4 de maio no municipio da Estrada. A Deputación de Pontevedra esgotou en apenas 12 horas a totalidade das 75 prazas dispoñibles. O obxectivo desta ruta é potenciar o turismo no interior da provincia e mostrar o espectáculo das maceiras en plena floración, unha oportunidade única para gozar do espectáculo floral. A Ruta das Maceiras en Flor son un espectáculo, pero o concerto que mañá fará Morgan no Teatro Principal de Pontevedra estou segura que tamén o será. O ciclo das matinés do Principal continúa co increíble voz de Nina de Juan e co directo do seu segundo disco, Air. Os asistentes poderán gozar tamén da música de Paco López, a guitarra e de Caín Elorza, a batería, unha mestura do rock, soul, blues e funk que farán vibrar a todo o público no Teatro Principal. Continuamos no Teatro Principal porque esta fin de semana continúa o ciclo de butaca. A banda de música chegará aos aires latinos a Pontevedra e o fará co director belga Fran de Bust. Este convidado foi 3 veces gañador da Butata de Ouro do certame internacional Villa de Altea e o máximo responsable artístico do Congreso Internacional de Música para Banda, que organiza a Alcaldía de Medellín dende 2010. Esta vez o ciclo de butaca celebrarase pola noite ás 9 e a banda de música de Pontevedra os convidan a perdervos con eles. Pontevedra será o escenario este fin de semana do evento Galego Te Rock. Tras as actuacións de hoxe de Señora Nido e Gancho Sánchez, mañá chegarán a Pontevedra Marcelo do Bode, Malandrómeda ou Terbutalina. Durante todo o día, o que se achega ata a cidade poderá disfrutar de música en vivo e de diferentes estilos. O obxectivo desta iniciativa é achegar ao público unha ampla oferta musical de calidade, feita en galego e en directo, e sen dúbida con todos os grupos que participarán, o éxito está asegurado. Si estás sin hash e non o entendes, si estás sin hash e non che prendes, si estás sin hash na escuridade, ninguén che quere tanto, ninguén che quere tanto, ninguén che quere tanto, ninguén che quere tanto como a nós. Antes de falar do evento do ano, achegámonos a Ribadumia para presentarvos o concerto do grupo As Lebranzas.
As irmáns Merche e Vanessa Tilbe chegan mañá ao Auditorio de Ribadumia para presentar Lembranzas entre irmáns, un percorrido pola historia de toda unha vida a través da música de sempre. As entradas poden mercarse na cafetería Bruselas, en Meis, no Café Bar Cruceiro Vello e na cafetería Lareca en Ribadumia. As súas interpretacións de grandes éxitos como o que estamos a escoitar seguro que vos trae moitos recordos. De Ribadumia chegámonos a Tebueu para presentarvos un concerto de pop rock. Crudo Pimento actuará mañá ás 8:30 da tarde no Aturuso Bar de Bueu para presentar o seu último álbum, Pantame, unha arriscada proposta que sorprenderá dende o primeiro segundo ata o último. As entradas poden mercarse en tiquetea.com a un prezo de 6 euros. E pechamos a senda cultural cun dos eventos que tanto estabades esperando, os Mundiais de Triatlón. E para os que pensedes que este será solamente un evento deportivo, asegúrovos que non será así, porque Pontevedra acollerá esta fin de semana unha festa en toda regra. Mañá será o primeiro gran concerto de Malqueda ás 22 horas na Praza de España. E que mellor actuación para poñer o broche de ouro a fin de semana que a da Orquestra Panorama. Para acompañar o día das eleccións xerais, o concerto celebrarase no exterior do recinto feiral ás 21 horas. Por mucho que le grites al gobierno, sea cual sea, se ponen un tapón en cada oreja y tú berrea. Hasta que alcances la fonía, esto tiene que explotar hacia algún lado y algún día. Déjalo, no vayas a quemarte. Tú, si me voy, deberías preocuparte. Tú, Santurrón, piensa bien, no vayas a engañar. E ata aquí a senda cultural desta fin de semana. Nos volveremos o próximo venres, pero atentón non vos esquezades de disfrutar de todos os eventos e actividades que nos ofrecen as Rías Baixas.